Conta no seu Facebook Maruxa dos Pexejos que unha reporteira se referiu ao río Xallas como o río Jallas. Ben, querida reporteira, vamos a dar unha masterclass sobre o que son as jallas. Mira, las jallas te son los pinchos que tienen las galletas. Las galletas de comer no. Las galletas son unas cosas que tienen así unos pinchos que sirven para coger así la hierba, ¿no sabes? La hierba seca, la enganchas así con las jallas de la galleta y rasca, la tiras para arriba del coloutro, del carro o del carretillo, de lo que tengas, ¿no sabes? Son cosas de ir a la hierba o al toxo. En concreto, o río Xallas podía ser que viñera dai, como ven o de Cuntis, que é o río Jallo. O río Jallo de Cuntis ou o río Gallo é porque fai así unhas bifurcacións, como fan tamén a veces as ramas das árbores, as polas, porque unha jalla tamén é eso. Cuando unha rama dun árbol así se bifurca, eso tamén é unha jalla. Sabes? Entón o río de Cuntis, como se bifurca así, pois chámaselle o río Gallo ou o río Jallo. Pero el de allá de arriba non che ven deso, non. Tenche unha raíz así etimolóxica lá da época medieval que lle chamaban, como era? Salía, salir salía. A ver, a agua salir salía, pero chamabanlle salia que viña de regato, de corrente de agua. Que logo, claro, foi veña regato, máis grande, hasta que se convirteu no río así, frondoso, con fervenza e todo. Bueno, querida reportera, para evitar que a xente lle dea parraques como que case lle dá hoxe a Maruxa dos Pexejos, por favor, documénteseme. Acórdese, la jalla de la galleta que non é de comer, de la galleta que é de cargar el abono. Vale? Veña, de nada, que vaya ben, que boa falta fai.